Benvidos a todos, gracias por estar aí. Quédanos unha noite espectacular de Pintaramona. Gracias unha vez máis por estar aí, por todo o cariño que me dades pola rúa. Incluso a xente que pase pola rúa e me di: "Tan hecho, eres tonto". Tamén a todos. Bueno, espera. O outro día pasou unha cousa buenísima. A semana pasada tuve que ir ao juzgado por circunstancias. De señales de 50 postas en doble carril. Circunstancias, non? Non, é broma. E fui ao juzgado e díxome un abogado. Cuidado, é un abogado, díxome: Roberto, gustame moito o programa que estás facendo". E quedei preocupado, porque nós, claro, nós facemos un programa pa tontos, como a nós. E dixen: "A ver se lle vai xustar o programa a xente estudiada". Entón quedei un pouco preocupado e quero comprobar hoxe que non pase isto no plató. Así que, se hai alguén no plató, bueno, se hai alguén, todos os que esteñan no plató que teñan estudios, que abandonen o plató ahora mismo. Vou decir de outra maneira: todos que teñan un graduado, un COU, que abandonen o plató. Vou decir de outra maneira: o que lera en algún momento da súa vida que lera un libro, fuera do plató. Vale, vale, ben. Comprenderás que non queremos facer o programa pa xente lista, queremoslo facer pa tontos. Entón, tú, si liche un libro, preferimos que non estés aquí. Por certo, que libro liche? O de Mariló Montero. Non, vale, igual, vamos pa igual. Seguindo ca tontería, hai unhas semanas víamos unhas imaxes dun cidadano portugués que nós lle chamamos... Dios, cuidado que está aí. Vimos unhas imaxes dun cidadano portugués que fixo isto. Fixo unha moto cunha hormigonera, non? Aí vemos as imaxes. Isto pasaba en Portugal. Aí vemos ao portugués na hormigonera moto. Cousas de Portugal, non? E eu fixo unha moto cunha hormigonera. E víamos estas imaxes. E eu dicíalle a todos vos que estades na casa que se alguén era capaz de facer algo parecido, unha moto hormigonera ou unha hormigonera moto, que tiña as portas do plató abertas. Pois houve un tonto. Que non debe ter moza. E fixo a moto hormigonera. E está aquí, un aplauso para él. Diego Vizoso. Vizoso, que tal? Eres Diego, non? Que tal? Como estás? Aquí estamos. Bueno, bueno, en que está gastando os cartos a Televisión de Galicia, eh? Que tal, Diego? Como estás? Bien, bien. Creo que eres de Ribadeo. De Barreiros. De Barreiros. San Pedro Benquerel. Porque estudias en Ribadeo... Automoción. Automoción. Entón, tú que pasou? Estabas na casa e viche a min que decías... Estaba vendo o programa e desde ese momento que dixe a Cheso xa a cabeza non para. Desde ese momento xa... Como a cabeza non para? Tú debías ser o presidente do Consejo de Administración da cabeza non para. Xa debías ser. Que houve que facer para poñer a andar? Pois isto tiña un pé, por aí abaixo todo, cortamos, estuvemos unha semana prácticamente cortando. Ah, tuvexe que meterle a roda, non? Sí, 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 un eje, e un eje atrás. É moi difícil de levar, eu non seria capaz de levarla, non? Hai que facer un cursillo previo para levar estas máquinas. E fixaxe a tú solo, axudouche a alguén? Fixámoslo a tres personas que estamos estudiando ali en Ribadeo. Para facer o tonto fa falta farte. Veña por aquí, anda, un aplauso para eles. Está estudiando contigo? Sí, sí, él tamén. Que tal, como se? Despois din que a juventud porrería e a juventud fai cousas prácticas. A juventud fai cousas, non? Vos axudaste a construíla. Sí, sí.
Houve que diseñar planos. Isto vai sobre a marcha, improvisado. Foi así, foi lle dando e tal. Pero ten marchas, ten acelerador como... Ah, non ten acelerador. Así. No, é automático. Como un Vespino, non? Millor, e digo eu, como atroxestes desde Ribadeu? Vio andando, vio andando. Porque esto, igual te ve tráfico e te para. Non nos colleu. Non nos deu collido, non. Que velocidade pode dar isto? Non chegamos a puñela a fondo nunca. Estou flipando que pon aquí, non sei se veu, Mariña d'Or, ciudad de vacaciones. Era un proxecto... Está chulo este, eh? Sí, sí. Isto... Ahora tamén unha cousa. Hai que ser serios. Canto gastaste nesto? Porque, a ver, hai que apoyarvos, eh? É que nesto... Canto gastaste máis ou menos. Máis ou menos, canto gastaste? É que viñeron especias de Alemania, entonces... É que non se pode botar a cuenta. Non se pode botar a cuenta, non se bota. Non se pode botar a cuenta, non se bota. Pero xa... E deixa volar estar así. Xa non é material, favores e tal, home... Oye, moitas gracias, de verdad, por... Bueno, por colaborar con nós, porque a nós faina moita ilusión que nós digamos alguén no programa e que haxa xente que, bueno, que nos brinde estes momentos. Vamos quedar con ela? Sí, sí, sin problema ningún. É unha que era para nada, pero... Pagar va de la... ¡Hola, boa! ¡Aplauso grande para eles!